Cando preguntaba ao comezo polo presidente, tamén o mellor comiña a explicarlle aos ouvintes e aos afeccionados, cando vos dades o paso, tamén dades o paso un pouco obligados polas circunstancias deportivas. Un 31 de agosto, de xullo, prácticamente estamos ás portas de 15-20 días antes de que comece a Liga, menos de un mes para que comece a Copa, o equipo está sen facer, hai unha premura por poñer a andar Clube Deportivo Ourense en todos estos aspectos que motiva que dedes ese paso sin presidente físicamente en Ourense, ¿no? Sí, nos cando tomamos a decisión estábamos nunha situación en que nos habíamos falado con xente, víamos a preocupación que había sobre todo por parte dos xogadores e por parte do entrenador en que xa non se podía esperar máis. Despois, posteriormente, nos manifestaron que se hubiéramos tardado un día ou 2 días máis en tomar ese paso, pois seguramente nin o entrenador nin os xogadores pois posiblemente non estarían, porque estaban nunha situación límite de non saber o que facer. O entrenador estaba a 3 semanas de empezar a Liga sin ter directrices ni claras de como iba a seguir. El había apostado polos xogadores para que se quedaran aquí, para que non abandonaran, e tiña certo temor a que isto non saíra pa diante, e claro, o responsable despois iba a ser el de cara aos xogadores. Desde esta directiva queremos agradecer aos xogadores do Club Deportivo Ourense, ao entrenador, que houberan aguantado, e esperemos que a partir de agora pois se dediquen a facer o que saben, que xogar o fútbol, non teñan outro tipo de preocupacións. De feito, o domingo, pese a ser un equipo que non está completo, que prácticamente nacía aí na pretemporada, a poucas semanas do comezo da Liga, Clube Deportivo Ourense ofreceu unha boa imaxe, sen ser unha formación aínda que seguramente sexa a que veremos cando arranque a competición. Sí, pois efectivamente, a min particularmente creo que en general o equipo deu moi boas sensacións, a pesar de que, claro, había 3 ou 4 do filial, xogadores que ainda non están integrados, acababan prácticamente de conocerse entre eles. Pero, vamos, cando este a plantilla, eu imagino que o ritmo de xogo vai mellorar, non sei, o entrenador para min é unha persona extraordinaria, un home con disciplina, e vamos facer un equipo bonito e competitivo, eso sin duda ninguna. Cando pode estar o 100% a plantilla? Que falta? Dianteiro, algún creador de xogo? Cales son as carencias, as limitacións tamén que arestora ve a directiva de Clube Deportivo Ourense para armar a plantilla? Bueno, en este momento faltan 2 ou 3 xogadores por incorporar, un dianteiro o obxectivo primordial do entrenador e da directiva, pero non nos queremos apurar, queremos que ese dianteiro sea unha persona que poda garantizar un número de goles, que cree ilusión, que cree expectativas, que aporte o club o que pensamos que debe aportar un dianteiro, que remate goles, porque al fin e ao cabo o fútbol disfrútase cos goles. Entonces aí sí que queremos facer unha aposta clara para que sea unha persoa consolidada dentro deste deporte. Por lo tanto, eu pediría aos aficionados que non teñan prisa, temos que valorar moitas opcións, non podemos coller o primeiro que nos aparece por aí, para iso está un entrenador que, como ben dicía José Luis, temos toda plena confianza en él, e ele é o que decide a persoa que vai a ocupar ese posto. Despois hai que reforzar tamén o medio centro para a creación de xogo, pero xa digo, non nos queremos meter na parcela deportiva. A parcela deportiva creo que está ben cuidada co entrenador, e el ten que ser o que marca as directrices no terreno deportivo. Higinio Osorio, creo que quere facer unha pregunta. Higinio. Sí, relacionada con este tema, bons días aos dous. Bons días. Supoño que na situación económica actual haberá moitos xogadores que se están ofrecendo máis que en anos anteriores, ainda que non tedes a experiencia de outros anos, supoño que eso fai que o mercado sexa máis amplio. Sí, eu por o que teño falado co entrenador, pois efectivamente, cuanto máis tempo avance, máis descartes hai de outros equipos, máis posibilidades hai de coller unha persoa das cualidades que nos buscamos. Temos que ter en cuenta tamén que temos unha limitación, que é a limitación económica, eso non hai que obvialo,
non podemos fichar grandes contratos, non podemos facer, o entrenador de eso tamén é consciente, pero tamén me dice que é bon momento para intentar aproveitar algún descarte que se vai producir de aquí nas próximas semanas. A min semanas. chama a atención especialmente que a propia AFE ten un equipo de xogadores que está promocionando por España adiante. Xa leva un par de anos con esa circunstancia. Sí, evidentemente, é curioso. É curioso. É curioso, sí. Bueno, teño a impresión de que non estaríades aquí, non estaríades á fronte do Clube Deportivo Ourense de non haber detrás un respaldo importante anímico de afeccionados, das peñas, máis concretamente, non? Das peñas que contra vento e marea, con independencia de quen teña xestionado o Clube Deportivo Ourense, con independencia dos resultados, con independencia de descender de categoría como viña o corrira tempadas atrás, estaban aí eses afeccionados no Estadio do Couto, domingo sí e domingo tamén, ou seguindo a Clube Deportivo Ourense nos seus desplazamentos, e que agora ven cecais con renovada ilusión esta nova etapa. Pois sí, o das Peñas é un caso, vamos, fundamental para que o Clube Deportivo Ourense siga supervivindo. Eles estuveron aí, están aí, vamos, casi o empeño de sacar o Clube Deportivo Ourense adiante basase nas Peñas e na disposición que teñen eles para axudar en calquer momento en todos os aspectos, no anímico, no económico, buscando socios eles mesmos, ofrecéronse para todo eso. As Peñas, se o proxecto este sale adiante, as Peñas van ter muchísimo que ver, vai ser o club para as Peñas, dedicado ás Peñas. Non sei, a ver, eu son peñista, entonces involucro moito coas peñas, formo parte dunha peña de Club Deportivo Ourense. O ano pasado loitamos porque ese dinamismo das peñas pois se creara e se fomentara. Proba delo é unha comida que tuvemos no partido de ascenso, onde xontamos nunha comida máis de 70 persoas porque non había máis sitio, porque había moitas máis solicitudes para participar. Dentro da estrutura do Club Deportivo Ourense vaise cuidar a masa social, vaise crear un departamento exclusivo para as peñas, onde as peñas participen, onde as peñas opinen, queremos que non haxa unha, dúas, nin tres, nin catro, se pode haber 100 peñas, mellor que mellor. E claro, eses afeccionados peñas e eses outros afeccionados que non están en peñas, pero que se van a incorporar ahora, entendo mellor, os que se pode convencer pola vía da ilusión desta nova andaina, o que van a desexar e deberían reclamar tamén é algo que o mellor do que o clube adoeceu un pouco nestes últimos anos, é a transparencia, explicar as cousas con claridade, como están as contas, como está a situación económica, por que se ficha un xogador e non a outro, todo o que é a xestión de Clube Deportivo Ourense, ou non? Sí, pois a transparencia é un dos claves, é un dos proxectos nosos máis importantes. E máis, a mediados de setiembre, cando se ratifique na Asamblea, probablemente ofrezcamos unhas cuentas. As cuentas que hai, heredadas ou que hai, vamos, tal como está o club. E en diciembre pretendemos dar unha explicación dos ingresos que se generaron, de os gastos, todo, facer un balance exhaustivo de como funcionou o club, de como se gestionou e de que a xente vexa se é viable ou non é viable. A parte de que o vexamos nós, a xente tamén ten que participar, os aficionados, os das peñas, os socios e todo o mundo ten que ver unha transparencia total na gestión. Dous vicepresidentes están con nós que teñen as súas ocupacións profesionais que ao seu nivel xestionan empresas, no caso de José Ramón, nunha empresa de construcción. Como ese salto, non? Ademais, José Ramón é coñecido tamén socialmente por presidir un círculo poético, non? É dicir, conxuga deporte, poesía, construcción, cousas que aparentemente teñen pouco en común. A construcción é o meu traballo. Eu se cheguei aquí a donde estou agora foi gracias pois ao meu traballo, a loitar unha empresa que está metida profundamente nunha crisis que nos está pegando un golpe duro as empresas constructoras, entonces polo tanto tamén é unha cousa que as dificultades fai moito tempo que as coñezo.
Estou acostumbrado a traballar con presupuestos, estou acostumbrado a facer seguimento dos presupuestos. O que dicía José Luis, que nos en ese aspecto sí que vamos a ser claros. Vamos a crear un presupuesto e vamos a facer seguimento mensual e trimestral dese presupuesto. Lóxicamente, cada 3 ou 4 meses vamos a dar contas da nosa xestión para que a xente sepa que se está ingresando e como se está gastando.